Cando estamos falando da condonación da débeda, non estamos falando só de que vamos a pagar menos xuros, é que se amortiza tamén o capital desa débeda. Por lo tanto, no momento en que se amortizan 4.000 millóns de euros, temos unha liberación de recursos que a Xunta de Galiza estaba utilizando para pagar a amortización de débeda. Eso significa que vamos a liberar recursos para poder atender gasto social. E, en todo caso, o que estamos falando neste momento é dun anteproxecto. Nos vamos a traballar con claridade para que Galiza se beneficie dunha quita da débeda que pode supoñer 4.000 millóns de euros, reducir nun 33% a débeda que, por certo, creou o Partido Popular mentre recortaba en sanidade, en educación e en dependencia, e imos traballar en sentido positivo. Eu o que lle pido, señor Rueda, é que, por unha vez, non sexa sumiso ao que lle mandan desde a Rúa Génova e que poña por diante os intereses dos galegos e das galegas, porque o que ninguén entendería é que se lle condone a débeda a Andalucía e non se lle condone a débeda a Galiza, que se lle condone débeda a Cataluña e que non se lle condone débeda a Galiza. Ese é o debate que temos na actualidade. Por lo tanto, o que lle pedimos é a altura de miras.